Ola, soy Sofía de primeiro SOA. Hoxe vou facer a fermentación dun yogur bacteriano. Os materiais que vou empregar son unha fonte, leite enteira, unha pota, unha culler, papel film, yogur natural, 5 vasos e un trapo. O seguinte paso que vou facer é meter os 5 vasos na fonte. Despois vou repartir o yogur. Agora vou encher cada vaso co leite. Quentamos a auga e botámola na fonte. Cubrindo parte dos vasos. O seguinte paso vou tapar os vasos con papel film. E por último, cubrimos a fonte cun trapo de cociña. Pasadas 8 horas en repouso e 3 horas na neveira, este é o resultado. Ao mesturar o yogur e o leite quente, as bacterias do yogur ferméntanse e os azúcares do leite transfórmanse en ácidos lácteos.